O campus musical organizado pola Banda de Música de Chantada cada verán está a saír á rúa esta semana con varias actuacións centradas en función de estilos e instrumentos. Esta tarde foi a quenda do grupo de metais da Banda de Chantada, que darían hai escasos instantes un concerto na Praza da Paz. O xoves 3 de agosto haberá unha batucada interpretada polo alumnado do campus e mailos profesores deste campamento musical. Terá lugar a partir das 7:30 da tarde polas rúas do casco histórico da vila. Xa o venres todos poderemos gozar do conto musicado A aventura de Mateo, ás 8:30 na Praza da Paz. O domingo terá lugar a clausura do campus coa presenza e actuación dos nenos e nenas que participan, a Banda de Chantada e mailo concerto de Odaico. Será ás 8 da tarde no exterior do auditorio.